Señoras, señores, amigos, amigas, benvidos, gracias por estar aí, ben hallados. Empezamos unha nova edición de Falemos e en nome de todo o equipo desta canle de Canal Rías Baixas, pero principalmente dos que directamente participamos e facemos posible que este programa salga para adiante, moitas gracias por estar aí. Empeza hoxe unha nova edición do programa e unha nova tempada que nos levará hasta xuño do ano que ven. Tenemos unha cita todos os martes aquí con todos vostedes, pola cal irán pasando os representantes das administracións, das locais, que son as máis próximas, as máis cercanas, as que máis teñen que contarnos aos veciños que directa ou indirectamente vivimos nese concello. Todo o que se faga é ben e bo para todos e todo o que haxa que arranxar estará aí. Entón, pasarán por eles e convidaremos a todos os representantes, os gobernos e as oposicións para que, lóxicamente, den toda a información que queiran para os veciños. Así que, benvidos, hoxe estaremos con tres alcaldes que veñen a darnos conta da súa xestión. Hai que ter en conta que, valga a expresión, no mes de maio fan 2 anos, o 50% da legislatura, desta legislatura que empezaba das eleccións de maio do 23 e que nos levará hasta o 27. Así que xa casi empezamos a acercarnos a ese 50% de xestión e de goberno e estarán connosco o alcalde de Meaño, que se acerca por primeira vez desde as pasadas eleccións. A temporada pasada non foi posible facer unha axenda con el e nos ven a contar todo o feito, toda esa novedad coa maioría absoluta que conseguiu coa súa corporación. Estará tamén o alcalde de Noia, que fai unhas semanas nada máis acaba de perder a maioría con un dos seus concelleiros que se pasa ao grupo mixto e que nos contará todo o que queira, máis toda a nova situación política que se xera neste concello importantísimo da comarca Noia. Santiago Freire estará connosco. E abrimos este turno de entrevistas, de análisis e de balance da xestión, dos feitos, do que se está facendo e do que habrá que facer máis para adiante, co alcalde de Vilagarcía, con Alberto Varela. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, moitísimas gracias por poder ter a oportunidade de estar novamente aquí na vosa casa. Os veciños de Vilagarcía, fantástico, porque reciben a información directa. Os que sean de Vilagarcía, que vivan fora tamén, e os que sean pro-vilagarcianos, pois tamén. Que tal de verán, alcalde? Como foi este verán? Para vostede, en primeiro lugar, e logo para Vilagarcía, dende o punto de vista turístico, de actividades, de festas, de moitísimas accións e actividades que tuvo. Ben, o primeiro que podíamos hoxe que fai un día de moita choiva e que foi un verán especialmente corto, no que o tempo non acompañou, pero iso en cambio non impediu que todos Salnés, pero evidentemente Vilagarcía, tivera unha afluencia de turistas como creo que non se coñecía dende hai moitos anos. Os datos que temos da propia Mancomunidade de Salnés de Vilagarcía deste verán, pois é que tivemos un 20% máis de turistas, eso estamos falando dos meses de xullo e agosto de 70.000 persoas, o sea, que é un aumento exponencial moi importante, ademais que o número de días de pernocta tamén na nosa cidade aumentou de 2 e pico, que estamos en ano pasado 4 días, que é unha subida tamén moi importante. As reflexións que fai a xente que nos visita é algo que xa sabíamos, que os vilagarciáns o sabíamos, pero importante que cada vez o sabe máis xente, que Vilagarcía ten unha actividade cultural e deportiva ao longo de todo o ano moi importante, e unha consecuencia moi importante de toda a xente que nos visitou, e pois, como decía, as actividades, e tivemos festivais como pode ser o Alantifes, as Revenidas, o Clas, tivemos Cidade do Libro, pero que tamén tivemos campeonatos mundiais de vela, é dicir, Vilagarcía agora, dentro de poucos días, acaba de comenzar a exposición de curtas, pero en breve teremos o curtas, é dicir, temos unha programación ao longo de moito tempo que fan que Vilagarcía pois sexa unha cidade que chame a atención, e que ademais, se eso sumamos cousas polas que temos a sorte de haber nacido neste sitio, como a súa situación xeográfica, as boas conexións que temos agora con, por exemplo, con Madrid, que estamos, como decía o noso lema, 3 horas e un café, estamos moi pretiño, fai que sexamos evidentemente un punto Vilagarcía e todos Salnés que chama a atención, se a eso sumamos tamén o Camiño de Santiago, agora que vamos a poñer en marcha tamén o albergue, pois fai que sexamos un turístico
que vai a ser moi envidiado agora e nos próximos anos. E aparte, todo o que entra polo mar a través dos cruceiros, non? E o porto de interés xeral, o porto de Vilagarcía. Por suposto, a ver, Vilagarcía non deixa de ser evidentemente o sitio máis grande do Salnés, somos a cidade, quizá do Salnés, eso tamén, pois, evidentemente, tamén aporta ter ese porto de interés xeral, como decía tamén o Camiño de Santiago, ter unhas instalacións pois que non temos nada que envidiar as outras 7 cidades con máis poboación de Galicia, non temos nada que envidiar, eso fai, como decías, que Vilagarcía pois sexa unha referencia para moitísima xente. Que aporta e que, digamos, supón o arranxo da praia de Compostela e de toda esa superficie da esplanada con todo ese paseo que está cheo de xente todos os días, todos de veciños e de fora de Vilagarcía, vamos, no, de visitantes. Logo, evidentemente, claro que ten unha influencia importante, era algo, ademais, que estábamos esperando moitos vilagarcián dende fai moitísimo tempo. Ao longo destes anos se fixeron melloras importantes na praia. Primeiro, recuperar a calidade das augas, recuperar a bandeira azul. Segundo, que parece que fai unha eternidade, pero foi no ano 2015 cando chegamos, tomamos unha decisión que algúns considerarían valiente, pero para nós era fundamental, que foi a demolición do Cira, que rompía a praia, partíanos a praia, e dende logo non permitía apreciar a dimensións de praia que temos. Se arranxou o paseo da praia, eso propicia, ademais, agora, con esta renovación do areal, pois que sexa un punto máis de atracción da nosa cidade, que ademais nos permite se ha dinamizado ao longo destes últimos veráns, tanto con a actividade hosteleira como en actuacións musicais, que pois poñen o foco nesa zona. E se eso sumamos pois que agora a praia está mellor, se eso sumamos que vamos a poñer en marcha un albergue xa, se eso sumamos pois que temos unha programación cultural e deportiva moito máis extensa, eso temos que decirlo modestamente, pero temos que decirlo moito máis extensa que a maioría de todos os concellos de Galicia, pois fan que Vilagarcía sexa un referente do punto de vista turístico. Dende logo, eso en que se nota? Pois se nota en que os datos da economía de Vilagarcía, dunha cidade que vive do sector servicios principalmente, pois teñamos os mellores datos de paro dos últimos 20 anos, que, pois, ou incluso aguantando en meses nos que se soe destruir bastante empleo como setembro, pois se aguantou, sigue en crecemento, temos máis empresas, e outro día salíamos tamén a renta media per cápita que temos en Vilagarcía, que creo que estaba só os 24.700 euros, que, claro, é a máis alta dos últimos anos con moita diferencia, é dicir, por eso, evidentemente, o turismo ten unha influencia moi importante na nosa economía e iso fai que a nosa cidade siga medrando, a diferencia de outras épocas, en todos estes anos, dende 2015, os datos foron cada vez mellores. Xa un pouquiño máis sobre hoxe, que información manexa estas horas dende o punto de vista de prevención, con avisos da EMET, con avisos da Xunta de emerxencias do que se nos ven nesta borrasca Kirt, que dá un pouco de medo e que xa hai algúns concellos, por exemplo, Pontevedra, que están xa restringindo e pechando as zonas comuns como poidan ser os xardíns ou estas zonas onde poida haber algún problema. Ben, esta situación sobre que estar en información actualizada ao minuto, para eso temos uns servicios municipais de emerxencias con moita experiencia, en contacto, ademais, cos organismos que transmiten a información meteorolóxica para poder tomar as decisións. En Vilagarcía, como decía, temos a sorte de que temos Servicio Municipal de Emerxencias propio, ademais dunha agrupación de voluntarios, tanto eles como Policía Local, como os propios bombeiros tamén do Parque Comarcal, van a estar pendentes en función da información que nos diga. Veremos se é necesario pois de peche de instalacións deportivas ou peche de parques, que o que soe pasar en estas situacións. En principio parece que vai a ser difícil evitar tomar algunha desas medidas, pero vamos a esperar pouco a pouco, estamos en contacto permanente con o Servicio Municipal de Emerxencias para tomar a decisión en calquer minuto en función de como vaya evolucionando o tempo. A veces en moitas ocasións nos pasa que falamos, claro, de que vai a chegar, ao final non chega e non é necesario tomar esas decisións. Pero a chamada aos sentidiños, sí, non? Sí, por suposto, a prudencia, por suposto, en estas cosas a mellor seguridade, aparte de ter un bo Servicio Municipal de Emerxencia, temos que aplicar cada un co sentido común, tanto a hora de coller o
o coche, prudencia máis, sempre hai que tela, pero agora máis estes días, como, claro, colocar calquer elemento pois que poida ser susceptible dunha caída, pois que a xente teña todas as precaucións do mundo. E a parte que lle toca a administración, por suposto, é botar unha man nunha situación de maior dificultade. No día de onte asinaban un convenio, ademais, reforzado económicamente coa Agrupación de Protección Civil que, lógicamente, colabora e vai da man do Servicio de Emerxencias de Vilagarcía, non? É importante non só polo día de hoxe que nos toca, sino polas tantas veces que fan e que desempeñan a súa labor durante o ano, non? É importante para todo, é dicir, nos acordamos dos servicios municipais de emerxencias naqueles momentos nas que hai unha situación de un tempo máis inestable, unha catástrofe, porque eles son donde os demais nos refuxamos, eles son os que van á primeira liña, non hai máis que ver nos incendios, ou desgraciadamente como cando sufrimos as inundacións en Vilagarcía, mentres os demás tratábamos de escapar desa situación, eles o que facía era poñerse ao fronte á situación. Así que, por suposto, de agradecer, pero que non solamente están nesas situacións. Si temos a posibilidade de facer a cantidade de eventos que facemos na nosa cidade, pois unha parte importante é a seguridade, algo que non se ve, non é tan lucido, pero hai que telo. Eso é gracias, por suposto, aos servicios municipais de emerxencias e de protección civil. Que o que pode facer a administración por eles? Pois dotalos de recursos. Nos, dende que somos o goberno municipal de Vilagarcía, na que, bueno, pois xa son 9 anos ao fronte, se notan as canas, pois o que fixemos? Pois evidentemente aumentar dunha maneira moi importante a aportación económica por parte do Concello. Si empezamos ao primeiros no ano 2015 con 40.000 euros, se foi incrementando en 60, agora estamos en 65.000 euros. Eso que lles permite? Pois estar ben equipados, estar ben dotados, estar facendo investimentos, estarse preparando para unha situación de emerxencias. Creo que o grupo propio de Vilagarcía pois pode ser envidia un exemplo para moitos sitios, o que temos que facer a administración, neste caso a administración local, pois mimalos e cuidalos, como se fixo tamén, por exemplo, co sitio onde están, onde ocupan en Matosiños, na que durante estes anos, pois cando nos chegamos estaba unha fachada en ladrillo, tiñan goteiras, e se fixeron as reformas para que estén máis confortables e máis cómodos cando non teñan que sair á intemperie. Que información dispón a fecha de hoxe, minuto de resultados sobre o cuartel da Guardia Civil de Vilagarcía? Ben, o Estado foi claro, unha vez que no seu día pois se plantexou que esa posible ubicación do cuartel xa fai moitísimos anos na zona de Fontecarmoa, e despois posteriormente se desechou. Creo que levamos uns anos dunha maneira clara, na que hai que diversificar recursos. Vilagarcía ten Policía Nacional, Vilagarcía ten Policía Local e a Guardia Civil non ten competencias en materia de seguridade. Por eso se plantexou que teña que estar en un sitio como Cambados, que sí que ten competencias en materia de seguridade, hai que repartir os recursos, hai que ser xenerosos, en eso non temos dúbida ninguna. Todos queríamos tener todos, supoño que todos os concellos do Salnés querrían ter Policía Nacional, pero está en Vilagarcía de Arousa, e todos querríamos ter o Hospital do Salnés na nosa zona, pero está en Vilagarcía. Hai que ser xenerosos con todos temos que ter as condicións de ter forzas e corpos de seguridade, o que si nos plantexamos unha alternativa que creemos que non se debe desaproveitar esa oportunidade. Se ao final o cuartel se vai implantar en Cambados e non van a ser utilizadas as vivendas que antes eran ocupadas pois por axentes da Guardia Civil, pois que evidentemente a eles se lles poida dar unha prioridade se queren estar ali, pero que rehabiliten esas vivendas, que costa bastante menos que a construción, e que aproveiten para ter vivenda pública. Agora que estamos falando de vivenda, que temos un problema tan importante que na nosa cidade fai que non se construe vivenda pública, porque ten as competencias, por certo, que neste caso é a Comunidade Autónoma e Xunta de Galicia. A última vez que se fixo un edificio de vivenda pública con unhas condicións de, digamos, de protección pública foi un edificio que hai en Desamparados, onde está o Centro de Día, foi o único e o último edificio que se fixo en Vilagarcía de vivenda pública. Estamos falando do goberno do bipartito. Durante todos estes anos non se construí vivenda pública. Ben, pois eu lle estou pedindo a quen teñen as competencias que a Xunta de Galicia, e por suposto tamén ben lle pido ao Estado que arrime o hombro, pois que aproveiten as vivendas do cuartel da Guardia Civil, que rehabiliten para a vivenda pública. Entramos nos orzamentos, señor Varela. Foron aprobados a mediados de xullo convenio pacto con Bloque Nacionalista Galego.
Como están? 34 millóns, non? 39. 39 millóns de euros. Como quedan os orzamentos? Que pode decirnos de xeito breve para que nos entendamos todos e como queda a deuda, como está a deuda de hoxe? Os orzamentos agora hai que executalos. O primeiro é que hai que ter uns orzamentos, eso evidentemente pois é fruto da negociación, en este caso pois de chegar a un acordo, como ben dís, co Bloque Nacionalista Galego. Se aprobou un orzamento de 39 millóns, co cual tivemos que acudir a un préstamo, porque hai que facer moitas inversións en Vilar García, que se leva moito tempo esperando, un préstamo de 5 millóns de euros, que, por certo, ante aqueles que sempre tratan de alarmar, cando nos chegamos ao Concello de Vilar García, herdamos unha débeda en préstamos de 12 millóns de euros. A situación durante estes anos é moitísimo mellor, pese a que agora pediéramos un préstamo de 5 millóns, cando acabe esta legislatura vamos a deixar unha situación económica ende logo moi estable e facendo investimentos que foi o que non fixo o goberno anterior. Si poñemos nome ás cousas, pois podemos decir que o ano 2024 foi o ano da biblioteca, foi o ano do pabillón de Fontecarmoa, ou foi o ano da rexeneración da praia. Esos son algunhas, fruto de outras administracións, xa da negociación, pero a biblioteca, o pabillón de Fontecarmoa, pois foi gracias ao traballo do Concello de Vilar García, e con os investimentos do Concello de Vilar García. Este ano, pois, será o ano da piscina municipal, da ampliación da piscina, ou o ano da reforma da nosa fachada marítima, na que o Concello de Vilar García fixo, e os vilarciáns fixemos un esforzo moi importante, mercando terreos ao porto de Vilar García para ser donos dunha parte importante dunha estampa, ademais moi significativa, que é a nosa entrada á praia, e que os vilarciáns decidamos que se vai a facer aí, non permitamos erros de volver a meter construcións na nosa fachada marítima. Así que foi un ano positivo 2024 e vai a ser un ano positivo en Vilar García, porque vai haber moitos investimentos en instalacións deportivas no rural e no centro de Vilar García. Vamos repasar algunhas, pero antes, o Partido Popular de Vilar García dixo e publicou que habían presentado máis ou cerca de unhas 80 propostas. Recolleron algunhas, non sei se as quere citar ou polo menos diga algunha. Estos orzamentos van a facer incremento tamén nas becas e nas axudas á creación de emprego, hacia onde van, defina un poquinho máis esas facetas. Estos orzamentos van a permitir, por exemplo, incrementar un 35% as becas ao FP e aos estudiantes universitarios. Gracias a esas becas, pois mil rapaces e rapazas se beneficiaron desas axudas municipais que non existían cando nos chegamos. Non sei por que o Partido Popular votou en contra. Isto vai a permitir tamén incrementar un 34 e 35% as axudas á creación de emprego. É dicir, tanto os que se puxeron en marcha de convenios de formación como se está poñendo cunha empresa que é Fundivisa para formar e despois co compromiso de contratación, como para tamén subvencións por contratación a traballadores de Contallea, para tamén poñer en marcha axudas aos autónomos, ou incluso os bonos son da casa para axudar a noso pequeno e mediano comercio. Volvemos a coincidir, non contou co respaldo do Partido Popular. É dicir, cada vez que lle din a un colectivo que van a reivindicar algo que están pedindo, cando teñen a oportunidade de poder apoialo, van a poñer por riba os seus intereses de partido que os intereses da nosa cidade. Eso, dende logo, non quero ser duro, pero eso enganar a xente. Hai moitos asfaltados, moitas reformas, prazas, humanización de Praza San Roque, España, Vilaboa. Temos moi claro. Que vai consistir? Sí, temos moi claro, primeiro, que Vilar García, o modelo que ten que seguir Vilar García. Dende logo, temos moi claro que os investimentos e os datos así nos avalan, pois que se realizan en todo o Concello de Vilar García. En este orzamento, por exemplo, por poñer un exemplo, hai un investimento de 400.000 euros en asfaltados de camiños, do rural. Eso se suma aos 40 camiños que se levan asfaltados durante estes anos, pero que os maiores investimentos non se fixeron no centro de Vilar García. Podemos decir moi claramente con números que nunca se investiu tanto no rural como estes anos deste goberno actual.
O rural e toda Vilagarcía é grande, sempre vai a quedar cosas por facer, pero os números non enganan, e os números din que se investiu moito máis no rural que no centro da nosa cidade. E se sigue traballando en investimentos, pois, por exemplo, agora se está traballando en arranxar unha actuación en Vilaboa, ou arranxar o saneamento en Guillán. Tamén lle vai a tocar os Duráns, porque é un barrio moi populoso. Se está facendo un esforzo, como decía, moi importante, investimentos en todo o noso concello, pero a realidade é que despois vai a pasar, van a chegar mocións da oposición do Partido Popular ou incluso de outras formacións que van a pedir esas mismas cousas, e cando teñen oportunidade, ben xa coa aprobación dos remanentes, ben xa coa aprobación do orzamento, despois resulta que non apoian porque sempre están buscando unha excusa para non apoiar a Vilagarcía. Imos ao campo deportivo? Tamén podo decir casi o mesmo, non me gustaría repetirme, pero a realidade é que... Aproveite que vai chover. A realidade é que se así decimos que no rural nunca se investiu tanto no rural como estes anos, repito, tendo todavía moitas cousas pendentes por facer, pero se fixeron moitísimos investimentos, claro, sempre van a... Facemos un repaso como queda Fontecarmoa. Vilagarcía ten... Permíteme un segundinho solamente. Vilagarcía ten unhas magníficas instalacións deportivas que son herdanza de moita xente que traballou para telas e que nos estamos ao nivel de calquer cidade de Galicia en materia de instalacións deportivas. Que pasa? Eso fai que, evidentemente, cada certo tempo teñamos que facer unhas renovacións moi importantes. Falabas de Fontecarmoa, se acaba de facer un investimento de superior aos 2 millóns de euros no que 80-90% é con financiación do Concello de Vilagarcía, e no que vamos a ter un pabellón que estes días non quero compararme porque non quero deixar mal a outros sitios, pero si ven en outros lugares con equipos da ACB tiveron que suspender pola climatoloxía, ben, pois agora acabamos de conseguir que unha eiva que tiña o pabellón de Fontecarmoa, pois este fin de semana que choveu tanto, pois se pudera xogar con total normalidade. Que será o obxectivo? Ter un pabellón funcional, moderno, que unha eiva que tiña o pabellón de Fontecarmoa, pois este fin de semana que choveu tanto, pois se pudera xogar con total normalidade. Que será o obxectivo? Ter un pabellón funcional, moderno, e que permita disfrutar aos nosos equipos de baloncesto, pero que tamén se reformou campo de erva artificial o Manuel Jiménez, e se está no proceso de reformar Verdón, pero que tamén se fixe unha reforma da piscina municipal. É dicir, o esforzo en materia de deporte na nosa cidade é importantísimo. En estes último ano estamos falando de 3 millóns de euros en materia de instalacións deportivas solamente. E sabemos que o pabellón de Carril tamén se está reformando. É dicir, se está facendo actuacións en moitísimas instalacións deportivas, sabendo que, como temos moitas, unha vez que rematen estas, xa estamos pensando cal vai a ser a seguinte que lle vai a tocar no seguinte orzamento, porque temos tamén, por exemplo, que arranxar a pista de atletismo, sabemos que é algo que temos pendente. Pero creo que o nivel das instalacións deportivas que ten a nosa cidade pois é inigualable. Poucas cidades de Galicia teñen esas instalacións. Se eso sumamos a cantidad de eventos deportivos que temos, non vou a nomear outras cidades, pero fai pouco uns pais que estaban aquí en Vilagarcía, estábamos falando dun evento deportivo, e decía, o Galla tivéramos na nosa cidade pois a cantidad de eventos que tendes en Vilagarcía, porque xa a terceira vez que vemos con nosos fillos e tendes, vaya pabellón que tendes. Sí, eso ademais dinamiza moitísimo a xente e a xuventude, lóxicamente. Ten un retorno económico moi importante, aparte dos virtudes do deporte, do é pouco que poidamos falar de ensalzar o deporte o bo que para a saúde, por suposto. Ter hábitos de vida saudables é fundamental, e sobre todo para os rapaces. Pero evidentemente, sobre todo aqueles eventos no que estamos pais, nais, avós, eso propicia que cando ven un rapaz a un torneo aquí en Vilagarcía de nenos, veña parte da familia, se queden a dormir, se queden a comer, e como decíamos ao principio, unha cidade que vive principalmente o sector servicios, o retorno económico é fundamental e moi importante. A reforma tamén do skate park de Cabadelo, non? Están aí en obras, ten datas de remate? Ben, se está traballando, é certo que nas obras a veces hai dificultades, atopas cousas cas que os técnicos pois non contaban con ela e teñen que facer pois por un principio de prudencia,
pois esperar un pouco, repensalo e reformular se é necesario o proxecto para que despois non exista ningún problema. É certo tamén que cada vez hai novas demandas de novos deportes, agora é o skate, pero non solamente vai haber aqueles usuarios de skate, sino tamén se van a poñer para aqueles rapaces que poden xogar ao fútbol ou baloncesto, pois haber a canchas ali tamén para que poidan disfrutar desa magnífica instalación. É algo máis que se suma a práctica de deporte federado, que temos unhas magníficas instalacións, pero tamén é necesario pois aqueles deportes que non son ao mellor tan coñecidos ou tan numerosos os usuarios, pero tamén ter espacios públicos para que os rapaces poidan xogar como facíamos antigamente. Como vai o Baicar, vai bici, vai Vilagarcía, como vai Vilagarcía? O que vai é ben pensado, o que vai temos moi claro de principio o modelo de cidade que queríamos, non o que quería este goberno municipal, que o digo moitísimas ocasións e tamén o digo con moitísima humildade, decir, isto non foi fruto deste goberno municipal, colaboramos evidentemente, pero aquí hai un camiño trazado por Vilagarcía e os vilagarcianos dende fai moitísimos anos, dende aquelas primeiras épocas na que se plantexou peatonalizar Rei da Viña e o Partido Popular se dedicaba a tratar de sembrar polémica nos comercios con enquisa xa choveu, agora ningún vilagarcián querría volver a deshacer o camiño andado, se andou moito, eu diría que uns maratóns durante estes anos, e non queremos retrotraer ese camiño, pero eso non vai soamente, non consiste soamente en humanizar, consiste en ter moi claro que hai que humanizar, pero hai que ter tamén para aqueles que realmente necesiten o coche, pois poñer unha rede de aparcamentos disuasorios que non existían nesta cidade, e durante estes 10 anos se puxeron en marcha unhas 2.300 prazas de aparcamentos que non existía. Temos que seguir insistindo e a ver se por fin de unha vez somos capaces de convencer a Xunta de Galicia que é necesario mellorar o transporte colectivo, o transporte de autobús, non solamente o urbano, sino tamén o interurbano, porque non podemos presumir de datos turísticos se despois é máis fácil chegar de Vilagarcía a Santiago en tren ou de Vilagarcía a Madrid que de Vilagarcía ao Grove a Cambados, a Meis ou a Illa en autobús. Eso non parece razoable, pero eso tamén o necesita o modelo. E, por suposto, todos temos que poder disfrutar da nosa cidade con seguridade, para eso tamén hai espacios dedicados ás bicicletas para que poidan, eles tamén teñen dereito á seguridade vial e poñer por enriba de todo que os nenos poidan chegar aos colexios con autonomía persoal e con seguridade, tratando de alixar o máximo posible os vehículos dos colexios, e facer algo que tamén, e volvo a decir o mesmo que dixen fai un momento tamén, pois isto non inventou ni este goberno municipal con respecto a Vilagarcía, nin Vilagarcía con respecto ao resto das cidades de Europa. Todas estamos facendo, ou casi todas, recorrendo o mesmo camiño, que é situar os peóns, as persoas, no espacio público como protagonista. Os vehículos teñen que ser secundarios. Pero hai que poner aparcamentos ou disuasorios ou de pago ou de algo. Claro, pero o decíamos fai un momento, se puso en marcha unha rede de 10 aparcamentos disuasorios que son 2.300 plazas. Porque na zona na que estamos necesitamos o coche para vivir e para desplazarnos. Sí, claro. Non sería tan necesario. Non dentro das cidades, pero en interpueblos, intercidades. Sí, claro, por suposto. Se tivermos unhas boas liñas de autobús non sería tan necesario, non ten ningún sentido, e seguro que coincides comigo, Antonio, que un pai e unha nai que teña os seus fillos estudiando en Santiago, por exemplo, teñan que vir en coche de Cambados a Vilagarcía para deixalo na estación do tren e que colle un tren a Vilagarcía de Vilagarcía a Santiago porque se tarda pouco. Eso non é sostible nin é razoable. Para eso temos que facer un investimento en transporte público moi importante que o faga quen lle corresponde. E que está facendo Vilagarcía con respecto ao que decías aos aparcamentos? Esa rede de aparcamentos disuasorios se recuperou o parking Xoán 23 e se vai a poñer un en marcha na Concha Compostela, que van a ser 2 parkings ademais cubertos, no que vai haber bonificacións ou excepcións para os vilagarciáns e para a xente que nos veña a visitar. É algo que temos que ter toda esa información que moitas ocasións non o temos. Estar todo correctamente. Sí, se vai a facer agora na Lomba, se está facendo, pero eso é descoberto, pero sí, tes razón, estás moi ben informado. Na Lomba se vai a poñer un aparcamento disuasorio, se fai un investimento de 45.000 euros na zona de Desamparados, que tamén creo que ten unha cabida para uns 50 ou 60 vehículos, que eso suma. Temos moito máis aparcamento agora
que no 2015. As poucas prazas que se poden eliminar cando se peatonaliza, que é moito máis o que se gana nunha humanización, son moitísimas máis a que se conseguiron con unha rede de aparcamentos disuasorios en todos lados, e se sigue traballando. Recentemente firmamos outro na zona da Xunqueira e se vai a estar atento e buscando outras zonas. Ademais, un compromiso que ata agora non se puso en marcha, pero se vai a poñer. Eu trato sempre de cumplir os compromisos que se tanto sexa con un neno como con un colectivo de veciños, que zonas de residentes como hai en outras cidades, naquelas zonas de Vila García nas que entendemos que é máis difícil aparcar, xa pola súa composición. É dicir, por exemplo, Carril, se a maioría da zona está ocupada por terreos de Portos de Galicia, son as calles con unha estrutura determinada, é difícil aparcar. É certo que non existía ningún aparcamento disuasorio no ano 2015 e nos puxemos en marcha durante estes anos o que hai ali entrando en Veiga de Lamas na zona por donde está a Rúa Ibérica. Pero aínda así se sigue traballando en poñer algún máis en esas zonas de residentes donde consideremos que é necesario para beneficiar aos veciños da zona. Un pobo, unha cidade como Vila García leva moitas cousas, pero o tempo váisenos, ten que volver máis para diante. Escapóusenos. Encantado de estar con vos. Eu entendo que Vila García daría para todo o programa, pero hai que deixar o resto de alcaldes tamén que fan. Remate co que queira, señor Varela, unha pequena intervención de 20-30 segundos co que queira decir. Que vamos a seguir traballando en seguir mellorando, seguindo facendo unha Vila García cada vez mellor. É dicir, decía fai un momento, se neste ano 2024 se conseguiron obxectivos ambiciosos, polo que se levábamos tanto tempo esperando, como pode ser como a biblioteca, como era esa reforma ao pabillón de Fonte Carmoa, ou como era a rexeneración da praia, se vai a seguir traballando, como decía, para que no ano 2025 Vila García siga mellorando. Señora Varela, lle agradecemos moito que se ha acercado hoxe hasta Ribadomia para contarnos todo isto e para a nosa audiencia, pero especialmente para os veciños de Vila García. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias, moi boa noite. Un placer estar con vos. Moitas gracias, nos vamos a publicidade, damando os copatrocinadores, volvemos dentro dun instantiño e recibimos a Santiago Freire, alcalde de Noia, non o perdan, ten moito que contar porque lle cambiou moito a política e a situación do goberno fai solo unhas semaniñas. Hasta ahora mismo.